E unha semana máis chegamos con estas visitas cruzadas, unha maneira única e diferente de coñecelo contido de toda a arte que temos na cidade de Pontevedra. As protagonistas e protagonistas nesta xornada, a actriz Iria Piñeiro e o editor David Cortizo. Así que non o duviden, tomen asento, que temos moito por descubrir neste Museo de Pontevedra. Unha nova e especial visita ao museo, nervios, emoción, os guías por un día destas visitas cruzadas amosábanse encantados con esta iniciativa. Hoxe sentime un pouco nerviosa, aínda que xa fora guía noutras vidas anteriores, estaba un pouco nerviosa, verdad? Un pouco desentrenada, pero a verdad que, non sei, viña moi contenta por volver a ser guía, por ter coñecido a David e por esta experiencia das visitas cruzadas. Parecíame divertido, sobre todo, pasar dun guión formal e contar o que te interpretas das obras. Eso gustábame. E a verdade é que me sentí bastante atacado, bastante nervioso, sobre todo, porque a xente que viu antes a facer estas visitas son xente que teño moi alta estima e sentíame como un pouco empequenecido de ser un dos escollidos para facer as visitas, sobre todo co segundo grupo, que viñan xa do grupo era o grupo que fixera a primeira visita con Iria Piñeiro e que pensei, bueno, vanme ver a min e vai ser un pouco peor do que fixo Iria. Unhas visitas diferentes ás anteriores, onde a actriz Iria Piñeiro tivo moi presente o papel da muller na arte deste centro da Boa Vila. Ben, eu escollín as obras da miña visita, primeiro, porque me gustaban, non? Porque me atraían, me chamaban a atención, e un pouco porque había mulleres nelas ou eran pintadas por mulleres. Falei de figuras de mulleres, principalmente. E logo, ao principio, reparei nuns azulexos, que é algo que a mí me gusta e que me estranou ver nun museo, non? Cando xa topei foi unha cousa moi curiosa para min. E pola súa banda, o editor David Cortizo levou a visita ao seu eido cunha obra centrada na narrativa, outra na poesía e outra no teatro, unha visita onde tampouco faltaron a portada e a contracapa. Bueno, a selección fíxena baseándome na miña experiencia como editor e fíxena sin saber moi ben que era o que iba a como iba a fiar a visita. Unha vez que se me ocurriu a idea de poñerlle a cada obra das que escollín unha función literaria, non? Escollín unha obra para a narrativa, outra para a poesía, outra para o teatro, pois xa foi moito máis doado. Visitas especiais e diferentes ao Museo de Pontevedra e, como non, moi ben valoradas polos asistentes, que nes se amosaron encantados de contar con dous guías tan diferentes e interesantes. Moitos destes asistentes chegaron a estas visitas por interese e outros por casualidade. Non, a ver, a David xa o seguimos porque teño compañeiras con nenos pequenos, entón a verdade é que é unha editorial que xa hai anos que coñecemos. E a Iria non, entón parecíanos as miñas compañeiras e máis a min que, bueno, que podía ser interesante coñecer a unha actriz para min ou para nos pouco coñecida todavía e queríamos coñecela persoalmente. A verdade é que foi un placer. Sí, pois a verdade é que o intentara máis veces, non? Pensando en simplemente vivir a experiencia e cada persoa sempre vai aportarte algo según a súa visión, non? Pero nesta ocasión, David, principalmente, como ilustrador da editorial, atraíame ao seu punto de vista, porque, bueno, teño unha nena pequena, unha filla pequena, entón con ella vemos contos desta editorial, e gustábame saber como iba a ser esa visita desde o seu enfoque. Gustome moito, a verdade. Pois foi casualidade, porque realmente os meus amigos, veño con os amigos, apuntáronme, sin eu sabelo, porque saben que me gusta este tipo de iniciativas, e sorprenderonme dicindo, o domingo tens unha cita con nós, vamos ao Museo de Pontevedra. Evidentemente, estou impresionada porque me encantoume e agora son eu a que vou a levar a cabo a iniciativa de tratar de apuntarme a todas as visitas que haxa. No, sinceramente, isto surdiu dun xeito espontáneo, non? O sea, vi que había este tipo de visitas, quería coñecelas, non sabía nin siquera se me tocábamos nin ir a Piñeiro, nin Cortizo, o sea, foi algo pois espontáneo, surdiu, de feito, pois cheguei e quedei moi satisfeito deste tipo de facer esta visita. Non, a verdade é que me pareceu moi interesante, sobre todo, coñecer a perspectiva persoal que teñen calquera destas dúas persoas que nos explicaron as obras, que ás veces é coincidente ou non ca que podemos ter as persoas que visitamos asiduamente este tipo de eventos. Unhas visitas que colgaron o cartaz de completo
en apenas 10 minutos. Que se esgotaran las entradas en 15 minutos, como me dijeron, 12 minutos, parece terrorífico. Parece divertido, claro que sí. Y supongo que porque a gente busca cosas nuevas, cosas diferentes, que no se fan habitualmente. Entonces, en ese sentido, está genial que se fagan y que se sigan haciendo este tipo de experimentos. Pues bueno, fue mucha presión porque que esta gente se esforzara tanto en estar presente en una visita que voy a fornecer eu, pues generóme bastante presión. Luego supongo que pensé, bueno, supongo que el formato que tenga éxito, no eu como guía de visita, y la verdad es que impresionante que por lo menos aquí en Pontevedra que funcione tan bien estas cosas y que a xente se está tan proactiva a hora de participar en las propuestas que se llevan. Se están interesados en asistir a estas visitas cruzadas, ya os saben que teñen por diante otras dos oportunidades, o domingo 22 de abril y o domingo 29. Y hasta aquí llegaron estas segundas visitas cruzadas de este 2018. Ya os saben, en este lunes 16 de abril ya se pueden inscribir de balde en las vindeiras. Serán este domingo, día 22, los protagonistas, a actriz y presentadora Nieves Rodríguez y el editor Fran Castro. No lo duviden, una manera única y diferente de conocer lo contido de este Museo de Pontevedra.